Acabo de manter unha, xunta, unha, perdón, unha conversa con o ministro de Industria onde lle solicitei formalmente que o Reino de España recurra ante o Tribunal de Estrasburgo esta decisión e que, ademais, solicite no recurso a suspensión dos efectos económicos de esta resolución desde o punto de vista das devolucións que se lle solicita os inversores.